Coa asinatura deste convenio entre o presidente da Deputación e o reitor da USC, a institución provincial achega 370.500 euros no ano 2021 para potenciar o campus de Lugo, unha mostra máis do seu apoio decidido e continuado da actividade universitaria na cidade amurallada. Estamos a falar de que ningunha outra Deputación de Galicia, nin probablemente do conxunto de España, do Estado español, fai un esforzo económico tan grande como que fai a Deputación de Lugo en favor dunha universidade. Esta nova colaboración servirá para desenvolver proxectos de mellora da calidade docente, de innovación e de desenvolvemento do rural e para a mellora das infraestructuras universitarias. Pola súa banda, a USC achegará 50.000 euros para acadar en total os 420.500 euros que suma o convenio. Durante o acto de sinatura, o reitor da USC dixo que a Deputación é un aliado clave. Que en Lugo, se non fose pola Deputación, non teríamos universidade. Foi un apoio constante e decidido por apostar por un proxecto novo como era dotar a esta cidade dun campus universitario. Eso soupose ver, soupose asumir como unha liña de actuación prioritaria desta Deputación Provincial, non é en absoluto común, o que dixo o presidente é así, non hai casos de un compromiso decidido, de unha aposta tan clara dun ente da administración local como son as diputacións, con un proxecto universitario. Este apoio decidido da Deputación ao campus de Lugo forma parte da aposta da institución provincial por un ensino superior público de calidade e accesible a todos e todas. Promover un ensino superior público de calidade e accesible a todos e a todas favorece sin duda o desenvolvemento e a xeración de riqueza e de emprego na nosa provincia. A colaboración coa Universidade de Santiago, coa USC, marcou un antes e un despois na evolución dos nosos sectores productivos a través da investigación e a través da innovación. José Tomé lembrou que este acordo se suma a outras moitas colaboracións da Deputación ca Universidade de Santiago. Un claro exemplo é a Granxa Experimental de Leite, que se puxo en marcha a finais do ano pasado na finca provincial Galloso Castro con moi bo resultado.